Anda. Oye, Diego. Hola, buenos días, don Paco. Bo día. Pois mira que sorte terte aquí no tren. Senta lenta. Vamos a, antes de que se empece a partir o tren, vamos a falar un pouco, si queres, porque apoitando que temos aquí un experto no mundo da moda e do recreacionismo. Debe ser algo que me interesa moito tamén que coñezca a xente de primeira mão, porque sabes como anda o mundo un pouco isto de recreacionismo e tamén da moda, sobre todo ti que te gusta unha época moi determinada da historia, non? Sí. Non unha cousa que teño, como te metiches tú, non no mundo do recreacionismo, sino como te metiches ti no mundo da moda, precisamente, e desa época tan determinada, non? Pois, de feito, justamente, primeiramente, comecei metendo, digamos, o fuciño na moda histórica, na moda vintage, non? Que dentro do mundillo no que estou, que chaman moda vintage e pois, bueno, foi unha cousa así como moi orgánica, surdime dasa unha propia curiosidade histórica que tiña. A miña historia sempre me gustou moito, e sí que é certo que as décadas máis tocantes do que refire á historia contemporánea, como as temos aínda máis presentes, temos obxectos mundanos e cousas que nos acercan máis a eso. E entón, pois, foi tirando un pouco do fío, pois me gustaban os chaleques, os reloxos de bolsillo, chaman poderosamente a atención. E logo, sobre todo, con moitas gracias ao internet, pois, empecé a tirar de aí e acabei en foros de xente que vestía. Como faz, por exemplo, a hora de diseñar un vestuario, non? Como te informas, como atopar as telas que se precisan e quen o poda facer, porque algo tamén interesante que a xente agora está moi acostumbrada a chegar a un comercio, o preta por ter, merco isto, pero antes era completamente diferente, non? Entonces, un pouco as dúas cuestións que así que me parece que como chegas tú á confección, decir, a ter un traxe dunha época determinada, e despois un pouco como precisamente se facía naquela época que non había o preta por ter. Efectivamente. Eu, sobre todo, o que máis me gusta eso, a nivel cultural e todo, son principios de século ata os anos 50, máis ou menos. E bueno, aí tes como varias vertentes, non? Tes, primeiro, o do que tira moita xente, que a roupa de segunda mão, que tira incluso por pezas orixinais desa mesma época. Isto é unha cousa que empeza xa dende fai moito tempo. Digamos que se establece nos anos 60, empeza a haber un mercado de roupa de segunda man, sobre todo en Estados Unidos, por ese gusto, esa contracultura, e aparece un pouco aí, xa hai xente que empeza a vestir con roupa original dos anos 20 ou 30, xa nesa época, anos 70 tamén se volve a reusar, porque hai cortes moi similares, e iso vai evolucionando cas décadas ata día de hoxe. Entón, hai moito mercado de segunda man detrás de eso, logo hai moitas pezas, por exemplo, dos 70 que imitan os anos 30 que se poden reutilizar, e logo, por outro lado, hai xa marcas especializadas que se dedican a facer recreacións desas mismas prendas. Isto xa empeza, digamos, como sobre todo os japoneses, que empezan co tema, sobre todo os vaqueiros, os levis, que querían ese tipo de calidade, e logo, pois, vaise diversificando e vai collendo como máis décadas en distintos países. Logo, xa tamén temos o tema de costureiras e desastres que tamén se empezan a especializar aí, no calzado mesmo, nas sombrerías tamén. Entón, tes aí un montón de... Pero tamén están os complementos. Os complementos, que eu penso que... Tan importante a veces o complemento dunha roupa de recreación histórica como a propia roupa en sí, non? Efectivamente. E sí, e moitas veces, pois, eso, os complementos son realmente moitas veces o que fan realmente esa distinción, esa aura de antigo, non?
Por outro lado, no tocante o que me comentabas de como facía a xente pois, antiguamente, temos que ter en conta que ahora mesmo está nunha época dun consumismo tan extremo que cada tempada, non, ese rollo, non, de coller, usar, tirar, non, cada ano, ou cada ano non, cada mes, incluso, non? E hai que ter en conta que ao final a roupa era algo utilitario e moitas veces, incluso en épocas todavía pasadas, era realmente unha herdanza, un tesouro que se podía transmitir dunha xeración a outra como que herda unha cantidad de cartos ou unha terra, non? E neste caso, sobre todo a principios do século XX, temos que ter en conta que, sobre todo, vamos por aí que Galiza, non, en concreto, moita xente só tiña dous conxuntos, que era o de cotío e o despois o dos festivos ou dos domingos, e despois incluso, bueno, según avanza, a moito 4 ou 5 conxuntos, non, de, sobre todo, por exemplo, os homes, non, pois, dous traxes ao moito, e logo, pois, moito complemento, moita camisa distinta, ou moita gravata distinta, que permitía dar un xogo e unha frescura a eses atuendos, pois, lle dá unha certa variedade, non? Co pouco que tiñan. Eu penso que era como moito máis creativo, moito máis persoal, tamén. Entón, realmente creo que cae o valor intrínseco que ten o vestir así deste xeito é que che permite facer combinacións con moi pouco, che permite ter unha expresión a nivel personal a través dos complementos que penso que non che pode dar igual a moda rápida, non? Porque estamos moi acostumados a ver a xente como moi uniformada, non? E incluso moitas películas vemos que un tipo determinado de roupa, pois, se é toda unha aldea ou nunha aldea onde hai un grupo grande de xente, todos teñen o mesmo tipo de roupa. Pode cambiar as cores, pero sempre o mesmo. Que iso é completamente irreal, non? Quer dizer, que antes, o que tú comentabas fai pouco, que cada un dáballe o toque personal do seu gusto á roupa, non? Que dicir, eso, estaban tamén aí un pouco as modistas e os dentro, ao final, sastres, non? o facer a medida e encargar a roupa tiña creabas unha vinculación con esa prenda moi distinta do que temos agora, que é simple unha roupa, non? Se desgasta e se tira, non? Daqueles, pois, intentar arreglarlo ao máximo, dese mesmo xeito, tamén se podía personalizar ao máximo, que se quero estes botóns, que se quero este tipo de corte máis tal, que se quero, non? Entón, dentro de ese marco, digamos, de moda que tiña no momento, pois se xogaba moito. E é certo que, pois, nos filmes, no que nos vende Hollywood, digamos, que non hai que tomalo como algo verídicamente 100% histórico, porque sempre, incluso por moi fieles que sexan, sempre se toman licencias. E sempre hai algo de proxección de moda actual ou dos gustos de beleza actual, aí, aínda que sexa sutil, pero sempre. Isto pasa moito en películas históricas, cando de Roma ou tal, ves a xente peinada, sobre todo nos anos 60 e 70, é moi curioso por como maquillase, a peluquería, e mesmo os cortes dos trajes son da época da moda que había nos anos 60. Efectivamente, hai unha peli, bueno, que seguro, Muerte en Venecia, que de feito usan vestiario original, e está moi ben lograda, pero sí que é certo que se ven certos detalles, sobre todo nos maquillaxes ou nos peinados das mulleres, que isto é moi setentero, ¿no? Esas cellas finiñas, ese maquillaxe sin cosellos azuis, tal. Bueno, sempre hai algo que interfire aí, que non é realmente como 100% histórico, non? Que nunca vamos poder chegar a facelo, digamos, realmente, non? Pero porque realmente eventos históricos de recreacionismo con un certo nivel hai poucos, non? Quer dizer, eu penso que para meterse no recreacionismo serio, que non ten que, porque a veces hai a sensación de que é recreacionismo serio, aburrido, non hai festa, non hai juerga, non? Non, todo o contrario. Eu creo que hai que vivilo, a mí non te moito a ti, sábelo, porque tú vívelo, e ao vivilo transmites o que tú queres vir. Quer dizer, é un pouco, non me disfrazo non vou a vestirme nin vou a reproducir unha época determinada, senón vou a vivila eu. Efectivamente. Mira, aquí eso, temos que facer como, digamos, dúas distincións de dous mundos que están en contacto constante, pero, bueno, que son distintos, que é o que falamos, non? Da moda vintage, que ao final é unha moda que podes usar no día a día e que, bueno, sempre te podes tomar licencias porque ao final é a túa roupa e vistes como ti queira, non hai por que ir ao dedillo, pero, bueno, está algo moi vinculado aos eventos de recreación, que eventos de recreación pois tes dende Roma ata
ata hoxe en día, prácticamente. Ata hai xente que recrea ata os 80, 90, digamos, incluso en bélico ou en civil, que decir, bueno, pues, unha cousa que pasou fai nada, non está ao dedillo. E neste caso, pois, se foise moi... Se veo tanto... No, refíreme, sí, de vivir o que decir, porque aparte eu creo que a moda tamén é unha proyección da personalidade que ten un. Cando tú estás collendo unha moda peza por ter, donde todo o mundo é igual, que te vistes o mesmo, unhas mesmas pezas e tal, e dir, ao mesmo tempo non estás aportando que o que ten que aportar, non? O que tú, a túa vestimenta un pouco un anuncio, unha publicidade de como eres tú. Sempre, incluso dentro do xogo social da moda, ainda xente que di, non, a mí non me interesa a moda, dame igual como vestir. Xa, implícitamente, xa estás participando nese xogo no momento que saes á rúa con algo posto en riba, ainda que xa días en chándal. Xa se está dicindo algo, pois di, igual eres máis conformista, eu menos inconformista, ou teño outras ideas, non? Polo xeral, non falamos de... Que é unha cuestión de comodidade. Claro, de comodidade simplemente, que non é... Pero xa fala moito do momento histórico da propia persoa tamén. E no tocante a recreación histórica, logo xa nos propios eventos de recreación, o que se busca ao final é transmitir e divulgar. Entón, detrás de todo eso hai un traballo tremendo das organizacións e dos propios recreadores e recreadoras, que é un traballo de información, de buscar papers, de informarse a través de publicacións, logo mirar, sobre todo, na parte máis de contemporánea, dos séculos XIX e XX, mirar moito a nivel catálogos de roupa que había, fotografías, nas fotografías é onde máis inspiración, é onde máis fidelidade histórica pode sacar. Bueno, pois eu me baso nesta fotografía, o sea, basarse como en probas reais, non? Que temos aí para sacar, non? Todo eso. E despois, claro, dentro da recreación non é como unha festa histórica, non? Destas de como se fa en Ribadavia ou se fa en Lugo, non? Que ao final non deixan de ser unhas romarías con uns looks distintos, non? Aquí, cando se fala de eventos de recreación, o que se fala é que hai un método científico detrás e que a xente moi escrupulosa e intenta todo o detalle, que se as costuras que sexan as adecuadas, que os materiais sexan os adecuados, os complementos sexan os adecuados. E logo non só eso, logo tamén a nivel mentalidades, intentar adecuarse ao rol que che vai tocar, o contexto histórico que vas recrear. É dicir, non mesmo unha persona de clase burguesa, que sei, en Guerra Civil, non? De falange, que alguén dun pobo que pois ten dos fillos e non sabe moi ben que está pasando, non? Intentar adecuado tanto non só no material e no contexto, sino tamén nas mentalidades. E aquí en Ourense, como anda o mundo? Que decir, tendo referente que temos, que decir, aquí sempre hubo, penso eu, non? Un interés por a moda, a xente por vestir ben, que dicir... Sí, moi está non tanto na actualidade, para dicir, eu lembro, por exemplo, nos bailes que era do liceo, nos bailes destes que había moi exclusivos, non, de toda unha parafernalia que había, non só que a moda. Eu conocí unha señora que se dedicaba ali no liceo, e nos bailes, pois había unha sala para peitear as mulleres que se despeitaban un pouco, non? Entón, ela era unha peiteadora que maquillaxe e tal, non? Que había esa cousa de estar sempre ben, non? Arranxadas e tal. E iso lógicamente, foise perdendo. Claro, según van as normas sociais, van cambiando esa flexibilidade a hora do vestir, vaise volvendo máis blanda, e logo xa chega a diluirse incluso. Pero que, por exemplo, do século pasado, non? Que época aquí en Ourense te parece que foi así a máis elegante, por así decirlo? Elegante. Para mí é simplemente... Sí, para ti, claro, sí. Ao final, sempre digo, cada quen viste no seu estilo, pero o importante é que o saiba vestir e que o saiba defender, non? Para min, de elegancia, a min os máis elegantes pareceme os anos 30, porque creo que combina moi ben tanto a moda sport, porque había conxuntos sport que se podían adaptar a situacións como máis casuais, conxuntos máis formais ou semiformais tamén, e tes aí logo tamén a nivel, incluso proporcións dos traxes e todo, como que me parece a década como máis proporcionada, incluso a nivel estético, máis pragmática, non?
Non, aparte máis imaginación, que se xogaba moito con moitas influencias, sobre todo a Art Deco, que decir, tamén na vestimenta tuvo unha influencia enorme, non? Efectivamente. E logo chegaron os 60 e aí foi a revolución, creo, non? No mundo da moda. Toda a muller. Sí, efectivamente. A liberación da roupa, un pouco tamén a poño que me dá a gana, non sei con unhas pautas sociais. A moda vai da mao totalmente da mentalidade do momento, é como un libro aberto, podes ler, a través da moda podes ler como é a sociedade do momento. E sí que é certo que a partir de eso, dos 60, dos 70, dos 80, xa que a sociedade xa de consumo xa se vai vendo o cambio de mentalidade máis aberto tamén na moda, volvese os cortes máis holgados, máis desenfadados tamén, e ao final o que vemos é unha sociedade que avanza E como ves o futuro da moda, como ves no futuro? Vestidos con traxes destes como nas películas destas de ciencia ficción, como de aluminio, como ves tu o futuro da moda? Por onde se vai ir movendo non a industria, sino a estética da moda? Eu sempre pensaba ata fai pouco que vendo a evolución histórica que ten a roupa, non, de que como que vamos collendo as modas máis sport ou dos estratos, digamos, máis baixos e se van as altas esferas da moda, non vai se influenciando de eso, se vai volvendo todo como máis sport. Pero sí que é certo que creo que nos últimos tempos, sobre todo co internet e cos algoritmos, con estas historias, todo se volve cada vez máis individualista e máis personalizado, non? Entón, eu penso que a xente vai ir tirando, ao final, hoxe en día é moi complicado ver como unha tendencia xeral a hora de vestir. E penso que o futuro da moda vai ser cada vez máis personalizado. Cada quen vai vestir cas súas pintas, como quere. Como podo ser eu, que he visto así anos 30, ou como podes ser ti, que vistes máis sport, ou xente que vai, eu que sei, de rabera con neón. E creo que vai ser como unha confluencia moi interesante de moitos estilos misturados, non? É que eu creo que, a veces me penso, non, como está evolucionando todo e tal, que incluso a xente que vas a diseñar tú casi a túa roupa que te gusta e que vale imprimir na casa, nunha impresora, con un ordenador pasa os datos todos para que te imprime e faz tú a roupa, sabrá, claro, lógicamente todo un comercio por aí de tal. Eu creo que xa que estamos chegando xa casi á estación, que lle recomendarías tú a xente que se quere meter no mundo do recreacionismo e no mundo da moda? Así uns puntos básicos para que non vaya a caer no erro de o carnaval ou entroido histórico. Xa, o entroido histórico. Bueno, primeiro, se vai meter na recreación, que busco unha asociación, eu recomendo Frente Nalón, que foi onde comecei, aí en Asturias, e que contacte con esas asociacións e que vaya mirando os eventos que hai, que pregunte moito, hai unha comunidade moi bonita e moi variada de xente que viste tanto vintage como que fai recreación, que se lle pode preguntar, que non a xente non morde, non, que non pasa nada, e que ao final o fin último destas cousas é a divulgación e facer comunidade, creo que o máis importante. E logo xa no propio vestir personal, na propia moda, que non se agobien conseguir que o look sexa completamente exacto, que ao final somos persoas que vivimos no século XXI, entón que non se agobie que sexa tal cual, non, que vai aos poucos, que non por exemplo, se vai a buscar roupa de segunda man, que non busque unha prenda específica, senón que, bueno, isto me pode servir para montar algo, que vai aos poucos montando distintos conxuntos e bueno, pouco máis, penso que máis facer comunidade. Moitas gracias por viaxar nesta pequena viaxe tan interesante e aparte moitas veces pouco tratada. Gracias, Diego, Paco, por vir connosco. Xa sabes que este departamento está sempre aberto cando querades vir aquí con algunha noticia, con unha novedade ou para falaremos de máis temas relacionados co recreacionismo con xente profesionais prácticamente como ti. Así que moitas gracias. Moitísimas gracias a ti, Paco. Un placer.